Que hai familia, hoxe vamos a facer unha receita, bueno, unha receita destas que seguro que en todas as vosas casas facedes, uns chícharos, neste caso nos temos de tempada, pero cando están en tempada xa eso é brutal, eso xa chega a un nivel dios. Vamos a facer uns chícharos tradicionais, pero neste caso vamos a facer dúas cousiñas especiais. Con estes oviños vamos a facer un ovo flor, como un ovo escalfado, pero de outro xeito. E logo me gustaría darlle un punch aí de sabor, de calidade a estes chícharos. Para iso voulle pedir ao noso capitán, ao noso reporteiro, a ver si quen de conseguirnos un xamón de calidade que vaya con esta receita. Un xamón de porco celta, deses porcos que ahora se están recuperando e temos por casi toda Galicia e que están maravillosamente bons. Vamos a pedirle a Rafa este xamón. Rafa, por onde andas hoxe? Oído en Sarria, chef, provincia de Lugo. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Se queres xamón de porco celta, eu levoche un de calidade suprema. Óptima, o que faga falla, xa sabes. Por certo, sabes como se chama o irmán máis perfumado de Bruce Willis? Kevin Willis. Kevin Willis. Kevin Willis. Que é igual. I fell into a burning ring of fire. I went down, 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 and the flames went higher. And it burns, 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 the ring of fire, the ring of fire. Estou con Óscar de Cárnicas Teijeiro. Graciñas, Óscar, por recibirnos. Encantado. Teño que levarlle ao noso chef xamón de porco celta. Eu preguntando, cheguei ata aquí a Sarria, que hai unha tradición, ademais, de xamóns e de carne moi boa. Vos traballades o porco celta, non? Sí, nosotros trabajamos el porco celta desde el año 1999. Fuimos uno de los primeros elaboradores y estamos en este proyecto desde entonces, sí. Terceira xeración xa. Sí. Terceira. Ten que estar orgulloso a vos, non? Polo menos. Bueno, sí, en principio sí. Claro. Porco celta, fálame deses porcos. Son vosos que comen? Bueno, nosotros el porco celta lo lleva la Asociación de Criadores, entonces nosotros lo que hacemos es firmar unos convenios con algunos ganaderos. Son animales que se tienen que criar en libertad, tienen que estar como mínimo un año en el monte, con una alimentación muy controlada por el grupo de veterinarios de la asociación. Eso le da unas características muy especiales, sí. Antes de ir ao xamón, que comen eses porcos no campo? Aquí en Galicia lo que se pretendió hacer es un poquito como si fuera una montanera del ibérico, pero hecha en Galicia, ¿no? Nosotros estos animales lo que comen es sobre todo pasto, castaña, que es lo que tenemos por esta zona, y después también landras. Se diferencian un poco de la alimentación de los ibéricos en que ellos el pasto es seco y la bellota es mucho más amarga, entonces el sabor es totalmente diferente de un ibérico y un porco celta. E que hai produción de ano? Cantos porcos? A ver, es un producto que hay poco. Nosotros estamos sacrificando en torno a los 200 animales al año. Ah, bueno, non. No es una gran producción, pero bueno, poquito a poco va creciendo. Tampoco es una cosa que de hoy para mañana pueda crecer mucho, porque hablamos de un cerdo que necesita un proceso largo, un año de vida en el monte, eso lleva su tiempo, y también es conocido a veces como el cerdo feliz, el cerdo celta, ¿no? Precisamente por el tipo de vida que lleva para ser un Como nos gusta no programa, no está chevó, animais felices, produción artesanal con mimo, con cariño. Dime unha receita, porque a ti gustache este xamón, non? Sí, yo para el jamón soy muy tradicional. A mí me encanta bien curadito y como mucho yo le pondría un poquito de pan con tomate, que le echa ahí un toquecito que le ayuda mucho. Eu creo que este va a ir con chícharos. Ata aí podo ler. Bueno. Estaremos atentos a ver que fai Miguel no plató. Graciñas, Óscar, por atendernos. Un placer. E nada, vémonos noutra. Perfecto. Miguel, estamos atentos. Gracias, capitán. Bueno, é que isto, que recordos, non? Gracias a estas empresas, a esta xente que está recuperando estas razas de porco celta e que está volvendo a facer estes xamóns como se facían toda a vida aquí en Galicia, cousa que en moitos sitios se está perdendo e deberíamos de recuperala máis, non? Pero claro, hai cousas como a recende. Pois simplemente cousas como o cambio climático, que a verdad que fai que en moitas zonas onde
antes se curaban estes xamóns aquí en Galicia, pois non se curaran, non? Na miña zona, que é zona de costa, a verdade é que sí que matábamos porcos, e ainda hai moita xente que mata porcos, pero non se daban curados xamóns, porque hai moita humidade, máis temperatura, esa mosca que pica no xamón. Bueno, pois isto é fantástico que haya estas empresas que recuperen as razas e, sobre todo, o curado do xamón. Bueno, imos a facer a nosa receita. Comezamos limpando un poquinho este xamón, vamos a cortalo en taquiños. Vamos a sacarlle estas partes exteriores, porque estas zonas exteriores todas que teñen, con esta grasa que está máis reseca, ten amargor. Non nos interesa neste caso para a nosa receita, non? Que nos aporte eses sabores que nos poden enturbiar ou estropear un poquinho a receita. Así que limpamos simplemente estas zonas así máis exteriores. Isto botámoslo para o lixo e xa estaría completamente limpo. Moi ben. Vamos a cortar así en anaquiños para cortar uns taquiños irregulares, non teñen que ser todos iguais. Aí estamos. Un pouquiño duro de cortar, pero sobre todo cortalo con seguridade, vale? Sempre apoiando unha parte plana para que non se vos mova o coitelo e non vos manquedes, non? Cortamos así e agora aquí en pequenos tacos. Aí está. Esta graxa un poquinho máis amarela vamos a deixar, pero o resto, isto é boísimo todo. Por esta grasiña blanca que ten, é grasa boa, é grasa que ten moi boas propiedades, e aparte que se vai a desfacer enseguida, tan pronto a botemos a facer na receita, non? Na tixola ou na tarteira que botemos. Sacamos esta pequeniña parte amarela, e o resto, aí está. Vamos cortando, sí, todo o xamón, xa des que isto, bueno, é doado de cortar, non é cun bo coitelo, é con paciencia, isto, aí temos. Moi ben. Imos a facer unha receita que creo que na maior parte das casas a facedes, non? Como ben decía antes, cando estamos en tempada, cando hai chícharo, o noso chícharo que está espectacular, cando ven fresco, pois eso xa eleva o nivel desta receita, non? Pero incluso, como neste caso, que vamos a utilizar un chícharo conxelado, pois tamén está moi boa, non? Porque o resto dos ingredientes tamén acompañan e son os ingredientes que van a subir o nivel da receita. Vale, xa vamos cos últimos anaquiños. Aí temos, a verdade é que a recende esta untuosidade que ten na man ao tocarlle xa nos está dicindo que isto ten unha calidade espectacular. Moi ben. Vamos aquí. Sí. Ben. Imos a poñelo nun cunco e limpar a táboa para as verduras. Vamos a dar unha limpeciña a todo, porque agora vamos con todas as verduras. Pasar un paniño, isto para o lixo. E vamos a lavar as mans para continuar cas verduras. Vamos alá. Un poquinho de xabón e limpamos as mans ben para non estar pegándosenos con todos, cos coitelos e cas verduras, un poquinho con todo. Moi ben. Bueno, comenzamos a elaboración pochando as verduras. Neste caso vamos a utilizar unha cebola enteira. Pasalle un paniño a este coitelo. Aí está. Moi ben, vamos aquí, imos comezar. Voulle dar lume xa a tarteira. Moi ben. Aí temos. E botarlle un pouco de aceite. Vamos a cubrir o fondo un pouquiño do fondo co aceite. Non fai falta tampouco botarlle demasiado aceite. Non queremos que sexa unha receita moi graxa, non? Que xa o xamón tamén lle vai aportar parte desa graxa que vai a ter esta receita. Pois non queremos abusar do aceite.
picamos a cebola uns anacos máis ben pequenos, pero tampouco tense que notar, non? Na receita leva cebola, ten que saber a cebola, tense que notar tamén os anaquiños de cebola. Moi ben. Vamos engadindo a cebola na tarteira. Aí está. E vamos ca outra metade da cebola. Neste caso, eu só lle boto a cebola, pero poderíamos engadirlle uns dentes de allo, un pouquiño de allo porro, se vos gusta, quedalle fantástico o allo porro. Podíamos engadirlle uns anaquiños de pemento, pemento verde, pemento vermello. Neste caso, a min, gústame, como se facía na miña casa toda a vida, somente coa cebola. Pero non lle queda mal, o alliño, o allo porro, o pemento, incluso o tomate, uns anaquiños de tomate, un tomatiño así en dados, tamén lle queda moi ben. Moi ben. Temos xa a ceboliña. Aí está. Perfecto. Aí temos. Moi ben, vamos a darlle unha voltiña. Temos o lume, de momento, lume para que arranque a ferver. Vamos a darlle lume quente. E como sempre, como os digo sempre, cando facemos un rustido, cando facemos un pochado unhas verduras, engadimoslle xa un pouco de sal. Aquí temos un pouquiño de sal para que empecen a suar, para que empecen a soltar os xugos, pero non lle botamos moita, porque dademos conta que llevamos a engadir un xamón que non tuvemos a mollo, por lo tanto ten unha salinidade bastante alta. Por eso temos que ter cuidado e corrixir ao final de todo si precisa un poquinho máis de sal ou non. Vamos a poñer a outra tarteira xa para que vaya quencendo, porque vamos a facer uns ovos moi especiais. E vamos a poñela tamén ao lume para que vaya xa quencendo. Aí estamos. E cando chega o momento de metelo xa que este a ferver. Vale. O seguinte paso, unha vez que tiñamos un pouco xa pochado, vai ser engadir viño branco. Mais ou menos é un pouco a gusto voso, pero máis ou menos con medio vasiño ou incluso un chisquiño menos nos vai a chegar. Vamos a engadir o viño e deixar que evapore, que ferva e que evapore un poquinho o alcohol. Logo vamos a engadirlle un poquinho de fariña e logo iremos cun vasiño de caldo tamén. Unha receita, xa vedes que é moi sinxela, é moi doada de facer na casa, é moi saborosa, é unha receita tamén para que todos os da casa, tanto nenos como maiores e tal, pois tomen verduras, tomen xamón, unha receita completa que complementamos tamén cos ovos, que é tan importante tamén facer unha dieta moi equilibrada. Vale, moi ben, vamos dando unha voltiña aquí. Non queremos que a cebola se doure de todo, simplemente que quede transparente. Xa se está empezando a poñer transparente, queremos que se poña transparente porque dademos conta que despois se vai a cociñar durante outros 20 minutos aproximadamente. Engadimos os líquidos, se sigue cociñando e vai máis que a sofreírse, vai a cocerse. Vale? Así que teríamos xa para engadirlle o viño, engadimos o medio vasiño de viño, isto para lavar. Aí temos. Agora damoslle nada, un minutiño que evapore o alcohol, que vaya evaporando o alcohol que ten. Moi ben. Así. Bueno, creo que estas receitas son destas que apetecen tanto no verán como no inverno, non? Pero como vos decía antes, cando temos os chícharos da nosa horta, os chícharos que empezan a salir cando a tempada, a verdade é que cambia moitísimo, non? Un chícharo fresco. Pero bueno, estes chícharos que temos conxelados e que temos todo o ano, tamén están moi bons. Engadimoslle a fariña, vamos a engadirlle unha culler. Aproximadamente engadimoslle unha culler. Aí temos. A fariña engadimos ya para que espese un poquinho esta salsa e nos dé unha salsiña máis espesiña, que a hora de comer non sea un caldiño, non? Sino que sea un preve que este máis rico. Cociñamos, importante, Ahora esta fariña hai que cociñala ben, darlle unhas voltiñas que se dilúa completamente aquí nestes líquidos que está soltando a cebola, co viño, vale? E cociñar un pouquiño.
Aí temos. Eu quero isto, non sei a vos, sei que non vos chega, é algo que temos que mellorar na televisión, pero o día que chegue este arrecendo á televisión, bueno, xa vai ser brutal, porque isto aquí, ule, eu creo que xa o dixen máis dunha vez, pero para min é un dos olores máis importantes e máis ricos na nosa cociña, sobre todo na cociña tradicional, non? E na moderna tamén, porque antes de facer unha cociña moderna hai que aprender a facer as bases, hai que aprender a facer un bo sofrito, un bo caldo, un bo fondo, eso é moi, moi importante. Bueno, mirade xa como espesou esta salsa. Xa ten unha textura e un momento xa nos está pedindo, xa ela mesma nos está pedindo o caldo. Engadimos o caldo. Aí temos. Moi ben. O noso caldo xa... Agora, damos unha voltiña. O caldo, neste caso, eu botollo desde frío, pero podemos ter o caldo tamén quente e telo aquí ao lado, que nos vai axudar a que a receita non teña estas paradas, sino que siga fervendo, siga arrancando, porque o estar en temperatura, pois, nos vai axudar. Pero, bueno, tampouco isto vai a tardar 0,2. Moi ben, xa temos o preve e vamos cos chícharos. Neste caso, vou a botarlle máis ou menos un quilo de chícharos. Isto vai un pouco en función dos que sexades na casa, non? Mais ou menos isto para 4 ou 5 persoas vai perfectamente. Vamos a engadir os chícharos. Aí está. Engadimoslle. Aí está, todos para dentro. Isto para lavar. E agora repartimos. Moi ben. Bueno, a verdade é que isto, con estes cores que ten, isto é espectacular. Moi ben, temos os chícharos e vamos a engadirlle o noso produto especial, o que lle vai a dar ese toque especial a esta receita, que vai ser o xamón. Repartimos ben o xamón. Aquí quedaría moi ben tamén uns anacos de chourizo. Tamén lle queda fantástico. Un pouquiño de panceta, de entreteto, o sea, aquí quedalle, podemos mesturar varios tipos de embutidos ou de carnes. Damos unha voltiña para incorporar. Aí está. Moi ben. E agora, aí está. Listo. E aquí hai un rebelde que se nos quere escapar. Vale, temos a base xa feita. Xa vedes que pasos moi sinxelos. Comezamos pola cebola, pochámola, o viño branco, a fariña para facer esa salsa máis densa, o caldiño, chícharos e agora o xamón. E agora temos que deixar que coza, vai a estar aproximadamente uns 20 minutos. En este tempo vamos a facer os ovos. Vamos a facer un ovo especial. Xa que temos unha receita con toque especial, xa vos decía... Boas, veciño! Hombre, Isa, que tal? Veciño, a ver a que andas hoxe. A ver a que andas facer. Ui, chícharo. Non che quería avisar, porque sei que isto che iba a gustar, pero moitísimo. Bueno, é que mira, que comidas máis nutritivas se fan con poucas cousas, poucas cousas ingredientes. e que se complementen entre elas. Unha dieta equilibrada é moi importante. O que pasa é que eu vexo os chícharos e acórdome arroz con chícharos, patacas novas. Como é? Garbanzos de... No, repolo de Betanzos, e máis cebolas, É que estou combinando as tanxugueiras. Home, ti... Oiches, teño esta época, estamos tú a tope. Das o perfil de artista, Das tal cual, Pois mira, eu estou facendo aquí, para complementar esta receita, como falamos dunha dieta así ben equilibrada, iba a facer uns ovos poché, pero un ovo diferente, un ovo flor. Que che parece? Vale. Ti o ovo poché sabes facelo? Non, moito. Non sabes facelo? Non, moito. O poché é o escalfado, este de toda a vida. Escalfado, sí, pois mira. Escalfado. Teño aquí xa tiño quente, unha tarteira con auga. Dous pasos importantes, porque aquí onde vai a coller o ovo, sabor tamén. Engadímoslle sal, un pouquiño de sal. Aquela vou chegar un truquiño tamén. Para ver aí estes ovos, habrá que mirar se están frescos ou non. Pois... Eu teño aí un trucazo, mira, para vinagre. sabelo. Isto é importante, porque o vinagre o que nos vai axudar cando fagamos tanto ovo escalfado como se facemos un ovo cocido ca cáscara,
é que se esa cáscara rompe algún ladiño, non che ten pasado que sale o fío blanco, pois co vinagre fai que se recolla e non che sale para fora. Ah, moi ben. Que che parece? Nunca lle boto. Pois... Claro, dame unha rabia cando boto logo a escacha, digo, aí vai. Claro, pois... Vale, daquela lle botar vinagre. Pois mira... Pois daquela vouche enseñar eu tamén ao tempo aí... Como fago eu, non? Pa que os ovos, para saber se son frescos ou non. Ah, moi importante, porque moitas veces... Sí, teño ali máis na neveira. É que moitas veces na neveira vamos colocando e non sabemos se temos os vellos, temos os novos... Cal é o de diante ou cal é o de trás, non? Claro. Pois mira, vouche ensinar eu para non tocar cheses, só xa que tes aí eses... Ves? Pois mira, estes tres xa me valen. Moi ben. Precisas algo? Tes un vaso por aí? Sí, nese caixón debes de ter xa un por aí. Sí, aí, calla moi aquí. ben. Telos aquí. Pois voulle poñer auga. Moi ben, eu vouche ir facendo sitio aquí tamén. Porque eu xa teño preparado tamén para o meu truco, Ah, moi ben. Pois mira, eu isto fago sempre, porque así bota os ovos dentro do vaso de auga e velo claramente, porque se está deitadiño no fondo é fresco de todo. Claro. Se empeza a levantar, non ves, pois dis, bueno, xa ten unha semaniña, máis ou menos. Imos quitar, a ver estes como reaccionan. E se vai levantando máis, pois ten máis tempo. Ese terá, polo que dis, logo 2 semaniñas, por aí. Sí, efectivamente. E xa o que flota de todo... Pois xa ten 4 semanas ou 5, Pois eu creo que é un truco moi bo para as casas, para que sepan ver... Eu fago sempre, é o que ten as 4 ou 5 semanas, tiro con ele, xa non aproveito. Non me chista nada. Hai que ter cuidado, cos ovos tamén hai que ter moito cuidado, Hai que ter moito cuidado. Porque é un alimento cru e que ten moito risco neste caso. Claro, e ademais, despois, claro, preguntarás, por que? É logo porque flotan ou algo? Vamos, este remedio, porque flota o ovo? É porque a clara vaise resecando dentro co paso do tempo. E daquela, se reseca a clara, pois claro, queda a auga, evapórase efectivamente a través da casca e queda que hai como unha cámara de aire, por eso van, pum, para arriba. É que hai moita xente que non sabe que a cáscara do ovo é porosa. Por eso tamén, cando este truco que che dixen antes de botarlle o vinagre máis o sal, cando nos botamos a cocer uns ovos ca cáscara, absorben esa sal tamén, porque é porosa a cáscara. Ah, moi ben, moi ben. Pois mira, temos a auga casi fervendo. Para facer un ovo poché, ten que estar a auga así, que empeza a ferver, pero sin que ferva. Vamos a baixar o lume. Vale, é importante. Vouche... A ver, os pasos paso a paso. Paso a paso para que faz. Vouche coller un cunco pequeno. Vale. Para que che sea máis doado. Iso é no que rompa a ferver, pero sin que rompa. Sin, claro, que este a punto de... que non ves que están estas burbullas aquí empezando a sair. Vale, pois aí está moi ben. Escacha un ovo aí nese cunco. Ah, boto aquí. Bota aí. A ver. Vamos a facer un ovo tradicional, un ovo poché tradicional, ainda que nos va un ovos calfados, non? Nos vamos a facelo de outro xeito despois, que che vou enseñar, se verás como che vai gustar. Ah, moi ben, un ovo flores. Agora que temos isto, simplemente vamos a darlle unhas voltas aí. E cando isto este xirando, tens que botar o ovo aquí no medio. Vale, así. Aí, de golpe, aí no medio. Tiro de aí, tiro. Espera, agora. Aí vai. Moi ben, agora vamos recollendo pouquiño a pouco, que se vaya recollendo, Aí. Vale. Claro, aí temos, pouquiño a pouco, aí temos. Vale, xa sei, estes son os que poñen agora nestes sitios, que o abres e cae o oviño así, non? Que che fan as torradas. Pero como nestes sitios? Logo ti de pequena non tomabas o ovo pasado por auga? Sí, pero miña... Ese de coller ca culler? Ah, sí, que os poñía miña nai aí na copiña, sí. Cando era a primeira comida che regalaban o vasillo a poñerlle para desayunar. Pois, simplemente isto xa o temos aquí. Aquí ou non? Nada. Sabes que isto é moi rapidiño, ora recolle casi toda a clara, quedou aí recollida no propio ovo, te das conta? Pois sí. Eso é gracias ao vinagre. Sí, pero está moi de moda agora nas torradas esas. Claro. É con que onde o poñemos? Pois mira, este vai a quedar, gustache xugoso ou gustache... A min así. Así. Que parta, sí. Vamos a coller un platiño, mira, colle un platiño por aí, porque vamos a facer a proba. A ver se está, mira, botámoslo aí. Sí, está como me gusta a min. Mira. Facemos o corte, aí o tes. Ves? Ai, que pena de pan. Ai, que pena, un bolico de pan. Pois mira, nós vamos a facelo este mismo ovo, pero de outro xeito. Vamos a facer un truquiño. Mira, temos aquí uns vasiños. Sí. E fil de cociña. Este transparente. Importante, non te rías, que isto é en serio, A ver. Hai que poñer o dedo no medio. Veña, pongolle o dedo no medio. Pa que? Para saber cal é o medio. Aí, agora collemos, e aí, porque así... Non, aí se che queda perfectamente e queda metido. Se non faz así, pégasete por os lados e non eres capaz de metelo. Ah, vale, xa sei. Sí, biches. Pois mira, escacha un ovo aí dentro. Veña, aí vou.
Todo isto para atrás ahora. Escachas un oviño, aí moi ben. Aí vai. Temos, vale. Agora, Outro. un pouquiño de sal. Sí. Aí, e o pemento. Ah, moi Pemento, ben. temos Ai, pemento, neste caso temos pemento doce, podemos botarlle pemento picante, botarlle un pouquiño de pementa, podemos botarlle o que máis nos guste. Botamos un chisquiño, aí está. Vale. Moi ben. E agora, collemos polas catro Un puntas, pouquiño de ervas tamén, o millón. podemos botarlle o sabor que máis nos guste. Mira pa aí, moi E ben. agora, apretamos aí, con moito cuidadiño, estiramos ben isto, e damoslle unhas voltiñas aquí para que peche. E agora, Vale, agora vai botar aí tamén. atamos aquí para que non se nos saia para fora. Aí temos. E agora botámolo aí a cocer. Un saquiño, moi ben. No E saquiño. canto tempo? Pois depende se o queremos así que salga a xema ou que. Vale. Aquí, se queremos que nos salga a xema tal, con 3 minutillos lle vai chegar. Vale, Si como non, aquela. Claro, se non, pois eso, 5 minutiños e xa está callada a xema. O sea, máis de 5 minutiños e non lle daría. Claro, mira, xa Pois está empezamos cundindo blanca. Sí. Vou a seguir facendo aquí os ovos. Outros porque, dous. Mira, os chícharos xa... E os xa lle chícharos... Como este xamón, de porco Estes celta. oviños. Esto vai a ser un plato, bueno, pero de 10, Que esto lle gusta ao abuelo, a abuela, ao neno e a nena. E a nena, sí, señor. Gusta a todos. Moi ben, pois marcho. Bueno, pues nada, eu quedo aquí facendo estes ovos, Flor. Hoxe aprendemos os trucos dos ovos. Despois os dous, sí, señor. vais a buscar un platiño e máis un oviño, estes para a nena. Home, sí, eses chícharos, sí, Home, sí. é É un que oviño esto- de xabrás que gracia lle fai. Xa verás, como lle gusta. Vale. Ai, Bueno, mira, que Isa. se caiu o paniño. Moi ben, veciño, pois volvo despois. Veña, Vale, veña, gracias. chao. Bueno, metemos o dedo importante para poder repartir o plástico, o fil, por aquí. Vamos a engadirlle, neste caso, unha gotiña de aceite tamén. Aí temos. Repartimos o aceite. Escachamos o ovo. Aí temos. Ao lixo. Un poquinho de sal. E un poquinho de pemento. Moi ben. E volvemos a atar, xuntando as 4 puntas. Aí temos. Sinxelo, non? É algo moi doado de facer e xa veredes despois que nos queda cunha forma moito máis bonita. Podes chamarlle un ovo flor, un ovo escalfado, pois ao noso xeito. Atamos e según vayamos atando, pois vamos metendo na agua que vayan cocendo. Aí temos. Bueno, quedo facendo estes ovos. A estes chícharos co xamón quedanlle 10 minutos, máis ou menos o tempo que me levará rematar os ovos. Así que nada, familia, vémonos nun intre para emplatar na mesa. Tomade nota, así se fan uns chícharos con xamón de porco celta e ovo flor. Nunha tarteira, rostrimo a cebola cun chisco de aceite. Engadimos a fariña malo viño branco e cociñamos uns minutos. Incorporamos o caldo de verduras, os chícharos e o xamón en cadradiños. Cociñámolo todo uns 20 minutos. Para facer os ovos flor, poñemos papel transparente nun cunco e pintámolo con aceite. Botamos un ovo, salpementámolo e cerramos a bolsa como un paquete. Cocemos os ovos nunha pota entre 3 e 5 minutos e servímolos cos chícharos. Bo proveito! Familia, xa temos a nosa receita rematada, xa vedes. Unha receita tradicional, pero boísima. Uns chícharos con xamón, neste caso un xamón de porco celta que quita o hipo. E con oso ovo, flor, mirade. Así. Buah, non me diredes que isto non é pa culler a culler. Bo proveito. Vémonos mañán. Recordade, paso lista. Boísimo.